O alcalde Adolfo Muiños informou de que o Concello está a traballar para tratar de restablecer o servizo municipal de autobús, unha vez rematada a súa concesión. O servizo que estaban prestando ata o de agora dúas empresas resulta deficitario nas actuais condicións, polo que a estas non lle interesou seguir realizando. Neste momento suspendeuse porque a día de hoxe non era rentable nos términos nos que estaba. Cando falo de rentabilidade, falo de que as empresas non podían, cos billetes actuais, coa venda de billetes, soportar o conxunto das viaxes. Isto obriga, evidentemente, a replantexarse a concesión, e unha concesión que antes non tiña a chega do Concello, agora vaise facer con a chega do Concello que, de alguma maneira, complemente a baixa de ingresos que había por venda de billetes. Dende o Concello consideran que o servizo debe darse, o resultar imprescindible para moitos veciños do municipio. Aquí non interesa o punto de vista económico, é dicir, probablemente se só se pensase na rentabilidade económica, pois é un servizo que non daría, pero a nós preocúpanos máis, pois todas as persoas, aunque sexa unha ou dúas ou as tres persoas que ás veces van no autobús, preocúpanos todos e cada unha delas. Para nós é importante que haxa esa posibilidade. Por esta razón, dende o Concello estanse a estudar xa varias fórmulas para retomalo canto antes. Xa a máis longo prazo, a intención do Concello pasa por sacar unha nova concesión. Estáse traballando o máis rápido posible, xa se contactou cunha empresa para facer o estudo que exixen os técnicos de viabilidade técnica e económica para que dé a pé a establecer o precio anual que hai que pagar ás empresas por facer esta prestación. Evidentemente, estamos falando de tempos burocráticos, de tempos de estudo e tempos de traballo que son moi, pois ás veces é difícil plasmalos na realidade, pero que se está intentando facer o posible, incluído pois tamén algunha actuación intermedia que poidamos buscar para recuperar o máis axiña posible un servizo que desexamos dar. A nova do remate da concesión do servizo suscitou un enorme malestar na vila, non só nos posibles usuarios do mesmo, senón tamén da propia patronal rianxeira, que xa remitiu un escrito ao Concello reclamando unha solución urxente a este problema.